0 con dous goles con polémica na súa autoría, dous goles nos últimos 10 minutos. A falta aínda de oito partidos, o Racing de Ferrol clasificouse para a fase de ascenso. Conseguilo nesta xornada non foi doado porque o equipo de Aira atopou en fronte un duro rival na Malata. O Cerceda fixo un serio e completo partido que anulou o xogo verde, pero non sacou proveito das ocasións que tivo na primeira parte e tralo descanso os ferroláns desatascaron o xogo ao seu favor, especialmente tralos cambios que introduciu Aira nas bandas coa entrada de Pumar e Marcos Álvarez. Malia todo, os goles non chegaron ata a recta final do encontro. O primeiro no minuto 80, cun gran remate de cabeza de Manu Barreiro. O balón vai bombeado e acaba empurrando co peito Jorge Rodríguez cara á portería de Christopher. Quedou a dúbida de quen foi o autor, axiña resolvemos. Antes, o segundo gol, xa no minuto 90, centrou Pumar e esta vez si rematou Jorge Rodríguez, adiantándose os defensas. Foi o 2-0 final. O Racing aínda sufriu a expulsión do central Antonio por dobre cartón, pero acadou o obxectivo que se lle afasta ao Cerceda. Pero nós necesitábamos os tres puntos, bueno, e ao final a veces por arriesgar, pois pasa o que pasou hoxe, non? Que tes un equipo enfrente que cando tuvo ocasións claras fíxoas, non? Mentras non as tuvo, o tuvemos controlado. Pero ao remate deixamos a resolución da dúbida: quen marcou o primeiro gol do Racing, Manu Barreiro ou Jorge Rodríguez? Eles son diplomáticos. El que más cerca está es él. Yo remato y bueno, va la parábola, creo que va muy bien y va hacia portería, pero bueno, aparece aquí el crack para empujarla, no sé si la empuja dentro o en la línea, pero bueno, creo que es lo de menos, que hacía falta mucho ese gol. Da igual, no sé. Mejor que se lo apunten a él y así llevaríamos 17 cada uno y así no hay problema de ningún tipo. Era un gol muy importante porque el 0-1, o sea, el 1-0 nos estaba costando, pero luego a quien se lo anoten es lo de menos. O sea, la verdad que no sé ni a quién lo apuntó el árbitro, yo lo celebro porque era importantísimo, nos costó mucho el partido, así que era muy importante y bueno. Bueno, que lo apuntaste, lo celebraste para lo que lo celebraste. Malia este acordo pro reparto, o que conta é acta arbitral e, segundo di, os dous goles foron de Jorge Rodríguez.